O meu ollo consello é que vos deixedes levar pola intuición. A hora de dirixir interpretacións e tocar teclas, que hai unha vez máis xa desintuitivos, e que eu empecé nesto dunha maneira sentimental, porque me gustábame moito todo o que tiña que ver co cine, ca interpretación, e que a día de hoxe sigo comendo desto, que isto tamén é un oficio, que fan falta moitas mulleres tamén. Así que animadevos todos e todas, sobre todo. Un bicón.